Somos os alumnos do segundo ano primario do Laxeiro. Eu chamo-me Cristian. Eu, Ángela. E eu, Jolute. E hoxe imos falar sobre os migrantes climáticos. En que se deixa notar o cambio climático? Sequías, precipitacións torrenciais e inundacións. Todo isto destrúe colleitas, mata rabaños, o que provoca a perda da forma de vida de millóns de persoas. O cambio climático tamén afecta social, política e económicamente ao planeta? O feito de que a xente pase penurias afecta a paz social e a estabilidade política dos países afectados. Que medidas se poden tomar? Comezando por nós reciclar, reducir o consumo de carnes, luz e calefacción. Os gobernos poden aplicar políticas para frenar o deterioro medioambiental. Agravan as discriminacións que se producen contra as mulleres e nenas? As súas parellas migran polas sequías mentras elas permanecen no lugar de orixe. Expoñense ademais a tráfico de persoas con fines de explotación sexual. Cales son as principales zonas afectadas? Cuenca do Amazonas, Puerto Rico, Honduras, Birmania, Haití, Filipinas, Nicaragua, Bangladesh, Pakistán, República Dominicana e Vietnam. Os 100 millóns de migrantes climáticos para o ano 2050? No ano 2050 o cambio climático será a causa do desplazamento de unha de cada 45 no mundo. Cales son as diferencias entre refugiados e migrantes? Os refuxiados son persoas que escapan de conflitos armados. En cambio, os inmigrantes climáticos escapan de fenómenos meteorolóxicos adversos e continúan recibindo a protección do seu goberno. Consecuencias da migración forzosa sobre o benestar e a saúde. Os desplazamentos de poboación sacaban os programas de atención e saúde e vacinación, dificultando o tratamento de enfermidades infecciosas e aumentando a mortalidade. Adaptación dos países afectados. A medida que avanza o cambio climático, cada país debe adoptar unha serie de decisións sobre o que quere protexer. Por exemplo, elevar os malecóns ou acondicionar refuxios para retirarse ante a erosión do litoral. Entón, pódese dicir que é necesario que a comunidade internacional recoñezca o problema da migración forzosa por razóns climáticas. É necesario tamén que os países máis vulnerables reduzcan esta vulnerabilidade. Débese investigar máis profundamente as causas e consecuencias da migración por razóns climáticas. A comunidade internacional debe crear incentivos para que os máis desarrollados colaboren para previr os desastres climáticos.